3, 2, 1... ¡Luces! ¡Se encenden as luces! Acompáñame, que vou a Vigo ao acendido de luces, que xa chega o Nadal. E preferín vir en tren porque o tráfico vai ser imposible. Xa estou en Vigo, 1 hora e pouco de traxecto, e parece que non son a única que decidiu coller este medio de transporte. Yo vengo de Pontevedra e vine en tren. Non quería comer atasco, e bueno, porque é moito máis práctico, porque non tes nin que aparcar. Hoy no era el día de venir en coche. No se nos ocurría vir en coche para aparcar aquí en Vigo. Se para un casual che toca ou prefires vir en coche, trata de evitar o centro da cidade. Esperanse grandes atascos e moitísima xente nas rúas, pero se non che queda outra, hai parkings próximos á zona como o de Vialia ou o de Urzaiz. Unha árbore de 45 metros, bosques de luz ou bonecos de neve son algunhas das figuras que podes ver por Policarpo Sanz, Gran Vía e Urzaiz. Xa se sentía a vibra da Navidade. Venir mirar las luces de Vigo porque cada año es increíble. Es maravilloso, pues esta noche es mágica y hay que estar aquí. Por riba de todo, viva Vigo. Importante, o acendido no primeiro día foi ás 8, pero o horario será de 6 a 1 entre semana e ata as 4 ás fins de semana. Se vos gusta a idea de vir en tren, ida e volta desde Santiago son 23 euros. Agora sí, benvido Nadal. ¡Viva Vigo!